No apartado de cooperación con entidades da provincia de Ourense, a Xunta de Goberno aprobou unha axuda de 2.000 euros para a Asociación Local de Pensionistas e Xubilados da Rúa Petín, destinada a gastos de funcionamento da entidade. E, para a Diócese de Ourense, aprobou unha axuda de 20.000 euros para o arranxo do tellado da igrexa de San Cid de Pazos, no termo municipal de Verín. En materia de cooperación cos concellos, na reunión aprobouse unha axuda para o Concello de Avión, por importe de 60.000 euros para os gastos de mantemento da Escola Infantil Municipal. Para o Concello da Rúa aprobou unha axuda de 10.000 euros destinada ao ascensor no centro de saúde do municipio. E, por último, para o Concello de Vilar de Santos aprobou unha axuda de 12.000 euros para os gastos de funcionamento e mantemento do Museo da Limia, correspondentes ao ano 2017. Sí. Por outra banda, a Xunta de Goberno aprobou a resolución da convocatoria de axudas a concellos para a organización de actividades culturais e recreativas, correspondentes ao ano 2017. Na resolución concedeuse un total de 99.998 euros en 91 actividades culturais a desenvolver en diferentes municipios da provincia de Ourense.